Moi bo día a todo o mundo. Ourense fala 35. Isto sí que é verdadeiramente novidoso, porque agora sí, volve Ourense fala tras a pandemia. Eu son Borja Rodríguez e comigo está David Pérez. Boa tarde, David. Boa tarde, non era sen tempo, 2 anos en programa. Non foi sen tempo, a ver, 2 anos verdadeiramente non, pero digamos 2 anos en programa natural, sen podcast natural, con máscara, con distanciamento, todo iso, ¿no? Todo ese tipo de restriccións. A miña pregunta vai ser para ti, a primeira. Botaba en falta? Home, claro. O tema é que tivemos 2 programas, non, para intentar arrancar tamén, pero vimos que non podíamos invitar a ninguén, co cal quedaba todo un pouco raro, porque facelo entre ti e nós sobre temas diversos está ben que o que vimos facer hoxe, pero a idea é que veñan terceiras persoas. Entón, imos tentar que este sexa o primeiro de moitos, e no próximo xa invitar a alguén que queira vir a falar con nós, non? Foron 2 anos extraños, foron 2 anos bastante complexos, foi un ano dende o último que houve moitos cambios, e aquí seguimos, resistimos, como di outro. Aconteceron unha morea de inconvenientes, de restriccións, prácticamente non queda ningunha máis alá da máscara en transporte público e farmacias. Eu penso que en farmacias e centros de saúde non sei se vai retirar, no transporte público seguramente sí, pero para comezar este Ourense fala pospandémico, eu querería, sei que aínda é cedo, pero xa comezamos a falar dos efectos desta pandemia. Penso que deixou cousas boas e deixou cousas malas que xa poderíamos analizar, non? Porque, repito, estamos en fase pospandémica. Non sei para ti que foi o peor e o mellor que nos deixou como, non sei, como sociedade, como persoas esta COVID. Deixando pois que a xente non que faleceu, non, para tento dicir co maior tacto posible, non, que toda a xente que faleceu ás veces de forma solitaria porque os seus familiares non podían entrar no hospital, porque non podían falar con eles, que iso creo que para min foi o peor de toda a pandemia. Quitando iso, quizáis podemos ver como moita xente non entendeu como funcionan as normas, non? Porque, ademais do negacionismo científico que vimos da xente que puña en dúbida, como funcionaban as vacinas, tamén houve xente que foi negacionista das leis, non? Era como un pouco de anarquía. Eu penso que para min iso foi o peor, de xente que non soubo pensar ou non soubo pensar nos demais, actuar de forma cívica, que sí que podemos dicir que puxo en risco a vida de moita xente, sobre todo antes das vacinas, non? Non quero dicir con isto que todas as medidas que se tomaron foran acertadas, ni moito menos, pero sí é verdade que se toman as medidas, pois haberá que cumprilas. É o mellor que nos deixa a pandemia? Para min, sen dúbida, o tema da orde. O tema de ter que pedir vez para todo, para min, como xa comentamos antes do programa, foi o mellor, non? Ter que pedir vez para ir a doar sangue, saber que tes unha hora para ti, ter que pedir vez para facer calquer trámite en calquer lado é unha pasada porque antes, por exemplo, chegabas ao médico e había colas de kilómetros, e agora pois é moito máis, ti tes unha hora, chegas e basta. E ademais é máis eficiente, tanto para nós na nosa academia, como outros negocios, outros lugares os que nós imos, por exemplo, córreseme onde imos a nosa peluquería, non? É moito máis eficiente o feito de pedir cita para un momento, para unha hora, chegar, agardar 5-10 minutos e comezar, non? É un exemplo, eu penso que a peluquería é un pouco como o exemplo tipo, non? Pero hai outros casos nos que a eficiencia, tanto para o cliente como para a persoa que dá o servizo, penso que mellorou. E logo, o tema da hixiene, refírome, a hixiene é algo que xa tiñamos que ter, xa cumpría ter, malla non ter ningún tipo de pandemia entre nós. Pero vaya fora así. O feito de entrar no supermercado
lavar as mans co xel, entrar a calquera outra tenda, ter que lavar as mans, a mí iso pareceme fundamental, porque de cativos, cando nos aprenden as normas básicas de higiene, unha das que primeiro aprendes é que tes que lavar as mans antes de tocar calquera cousa, especialmente comida, non? Entón, penso que dun tempo a esta parte estábamos un pouquiño pasotas. Non, sobre todo nos supermercados, non? Que é unha auténtica pasada como a xente colla a froita, como toca absolutamente todo, moitas veces en luvas, moitas veces en lavar as mans, e agora, pois, bueno, dentro do que cabe o tema de ter un xel, pois, unha vantaxe para a xente, non? Mais que iso, incluso, eu penso que nos temas de ter que ir ao hospital e ter que ir ao médico con mascarilla, eu creo que pode ser unha vantaxe espectacular, non? Sobre todo para a xente que traballa ali, porque é un entorno pechado, hai moitos enfermos, bueno, evítanse riscos, por dicirlo así. Evidentemente. Para min quedou me fixemos do revés, dixestes primeiro o malo, logo bo, eu dixen primeiro o, e agora o malo para min é que teño un poquinho a sensación de que se nos enfrontou un poquinho na sociedade a uns cos outros dende o poder político. Iso foi moi crítico, este ano prepárate que veño a tope. Teño a sensación de que se nos botaron culpas, que hai moitas tiñámolas, non? Pero que se nos botaron culpas un poquinho en exceso, non? A ver, non vou dicir a xestión política foi un desastre, claro, entendo, non? É dicir, se cadra sería boa, sería mala, é unha pandemia. A ver, ningún presidente estaría preparado, seguramente, tendo en conta que, de facto, o que se facía viña todo dos asesores de sanidade, etc. Pero sí que tive a sensación de que dentro dos medios de comunicación non quero dicir criminalizar, pero sí que se botou moita culpa ás persoas que foi a semente de certo malestar social. Non quero dicir violencia, por suposto, por sorte, non, pero sí que vexo algunha situación na que teño a sensación de que as persoas que parece que queren culparse unhas ás outras, cando en verdade como sociedade compre pensar que todos queremos o mesmo, que ninguén quere. Eu non quero que o meu veciño enferme, non? É dicir, non sei ti como ves, se queres para pechar un poquinho este tema. O tema é que criminalizouse directamente sectores, non? Sobre todo xente xoven, que, bueno, que a xente ten que entender que se tes 18 anos na casa non queres estar, non? De todas as formas, eu creo que sacáronse imaxes de forma sensacionalista de botallóns, de festas, sobre todo cara ao final das restriccións, cando realmente nós temos que empezar a pensar que cando ti gobernas tes unha responsabilidade. Se ti ves que hai unha festa, pois se non queres que haxa ou é contraria á lei, pois terás que multar os que ali están. Se monta unha festa e ti permítelo, o lóxico é que despois saian as noticias, porque as imaxes están aí. Entón, con que nos atopamos? Cunha permisibilidade por parte das actuacións políticas que o que fixeron foi, a través dos medios de comunicación, criminalizar a xente xoven. Podemos coller os xornais daqueles días e ver que pouco menos eran, non sei, unha anarquía, cando en moitas imaxes, por outra banda, hai moita xente de máis de 30 anos, de máis de 35, máis de 40. Pero bueno, o sistema está montado así, o sistema está pagado así, hai uns que se están a beneficiar deste tipo de imaxes, gañan cartos, a sensibilidade pois vende. Entón, bueno, hai que ser moi críticos cos medios de comunicación, porque o seu papel durante a pandemia foi moi negativo e en moitos momentos nocivo para moita sociedade. Non fagas moito spoiler, porque penso que o tema do botellón vai ser un dos que se analizará nos vindeiros Ourense Fala. Non sei se queres engadir algo sobre a pandemia, algo máis. Non, simplemente iso, non. O que se dedicou a maioría dos medios de comunicación foi, sobre todo, aqueles que son máis conservadores, a botar as culpas a sectores da poboación que ou ben non se poden defender ou simplemente non son a xente que compran os seus xornais ou os seus medios ou son os que miran os seus programas, que iso é outro. O caso dos medios de comunicación
e que non lle quedan máis de 10-15 anos como os coñecemos, salvo que, claro, sexan financiados polos de sempre. Claro. Que nese momento, pois, a ver... A mensaxe seguramente carecerá de objetividade. En fin, moi ben, pois así como xa algún día tocaremos de novo a pandemia seguramente con algún dos nosos colaboradores, tipo Jesús, por exemplo, seguro que estará encantado. Traeremos tamén. Eu teño moitas ganas de traer perfis diferentes. Sí, eso será. Que xa o falamos tamén, tema de traer a alguén que sexa experto en socioloxía, un antropólogo, estaría moi ben, para que nos explicara un pouco como ve un profesional, porque nós non o somos, un profesional dese sector como ve a evolución da sociedade a través da pandemia. Eso estaría moi ben. É que é o que justamente ia dicir, que imos tratar de tocar moitos temas. É verdade que temos un poquinho os nosos favoritos, como é a política tamén, cando foi a última época de Ourense Fala, cando os que fixemos así un poquinho con máscara, era coincidente coas eleccións aquí en Galiza do 12 de xullo, pode ser? Sí, non lembro. Que fixéramos os programóns. Que fixéramos o debate a 4, impresionante. Vale, pero o que imos facer, como é o día de hoxe, é tratar de tocar temas variados, porque isto tamén abrirá a porta a termos colaboradores e colaboradoras de diferentes eidos de especialidade. Sí, a ver, por exemplo, no día de hoxe imos tratar un par de temas, de casos, darlle un pouco unha volta ao tema de Ourense Fala, porque a verdade é que nos estaba quedando moi político, a certa xente, pois iso dalle, como é lógico, bastante igual, non? Por outra banda, para rematar o tema anterior, xa de forma definitiva, dicir que o peor da pandemia, entre aspas, o peor foi non poder facer Ourense Fala, que non nos podemos olvidar. Entón, que traemos hoxe? Pois esta semana estivemos pensando que poderíamos facer para o primeiro programa, para que fora así un pouco rompedor cos anteriores e que non tivera nada que ver. Entón, que se me ocorreu a min? Pois falar un pouco desas noticias de sucesos que eu creo que pasan bastante inadvertidas nos xornais, que non se lles dá importancia, que neste última etapa, non sei se estás de acordo comigo, dáselle dende a televisión un caliz moi de sensacionalismo, de querer sabelo todo, da morbosidade, como son as noticias de crimes, sobre todo aqueles que ou non están resoltos ou ben están pendientes de resolver. Ben, o noso enfoque vai ser un enfoque bastante light, no sentido de que, bueno, imos falar un pouco deles para que non se olviden, sobre todo, no que non imos afondar tampouco. Quen queira buscar morbo, quen queira buscar detalles escabrosos, non os vai a topar aquí. Sí, simplemente imos basear nunha nova que foi publicada pola región a pasada fin de semana sobre os crimes que estaban sen seren resoltos na provincia ou no concello, non lembro, na provincia ou no concello de Ourense, creo que na provincia. Nos últimos, non sei, 25, 30 anos, é dicir, foi unha noticia que nos inspirou un pouquiño e que pensamos que podemos traer a colación que ti dis, non? Que non caian no esquecemento persoas que tiveron xa esa mala sorte de seren vítimas de crimes e agora pois aínda non se resolveu o caso. A modo introductorio, hai casos moi famosos que non acaban de estar resoltos. Venme agora a memoria, porque fun outro día ao cinema a ver o filme de Las chicas de Alcácer, pero aquí tamén na nosa provincia temos este tipo de casos e non se menciona, non se fala deles, non? Os imos falar de tres. Sí, de tres crimes do 99, pero quería comezar dicindo que, bueno, o certo é que resolver un crime é moi complexo. Hai que comezar dende ese punto de vista, non? Non é como no CSI, que comezas no minuto 1 e no minuto 60 xa está resolto. Moitos deles levan moitísimos meses de investigación, moitísimos meses de testemunhos, de buscar evidencias e probas que sexan o suficientemente categóricas para poder encerrar a un sospeitoso, e é normal que moitos deles acaben inconclusos. De todas as formas, a min, por exemplo, sorprendeume que non hai tantos. É que non hai tantos, porque dentro das novas que vimos,
Comenzaban no 97, é dicir, simplemente puñan 25 anos, non? Eu entendo que tamén é unha acotación temporal, porque igual se te pos a velos, quero pensar que nos anos 80, nos anos 70, 60, dos cales ten que haber rexistro, era moito máis complexo de resolver, non? Non existían os medios que existen hoxe. Ti imagina, un crime nunha aldea, en un sitio un pouco remoto, tiña que ser moi difícil de resolver, se nos atemos a que existen crimes que son feitos por bandas xa organizadas para ele, non? Comezamos entón, imos ver un pouquiño estes tres, a ver se logo vemos boas que amosades interese, pois podemos profundar un pouco máis. Vale, é verdade que tamén se tratará estes temas un poquinho. A mí tamén me gustaría, oxe, pois é o primeiro día, non? Tampouco imos ir tan de xeito tan profundo, pero un pouco tamén falar da mente do criminal ou da criminal, non? Pero estatísticamente, pois, é unha cousa que é así, non? Que o 90% dos crimes do mundo nas estatísticas din que os cometen homes, non? Entón, pois, moitas veces se fala do criminal, pero, pois, hai de todo. Empezamos con Remedios Justo. Sí, é un crime do 15 de novembro do 99. Foi unha muller que entraron na súa casa, violárona e estrangulárona, non? Este é curioso, e aquí sí que podes incluso falar ti máis, do tema das pegadas, non? Das marcas dos dedos nas zonas. Porque resulta, sinálanos a noticia que deixaremos como enlace para que a xente tamén poida comprobar o que escribiu La Región e o xornalista, neste caso, que tivo o seu traballo tamén, que existían 7 puntos, dos 12 que son necesarios para comprobar que unha persoa ten esas pegadas, non? Esas pegadas dactilares. Entón a miña pregunta é, con 7 só entendo que non son suficientes, porque dúas persoas poden ter en común tantos puntos. Eu pensaba que era moito máis restrictivo o tema das pegadas, que era como un pouco como Iris. Claro, primeiro temos que partir de que cada ser humano temos unha pegada dactilar diferente. Entón, na pegada dactilar, o que ti analizabas era, por unha banda, a forma, é dicir, tiñan, non imos entrar agora moi en concreto, pero tiñas que analizar a forma das pegadas nos dedos, estamos a falar das mans. Había forma circular, forma triangular, etc. Había varias formas, non? E logo tamén tiñas que ver cortes, tiñas que ver liñas que estaban incompletas, non? E sí que é verdade que había un mínimo que tiña que coincidir na pegada atopada na escena do crime e a pegada que temos todos na nosa ficha como cidadáns. Entón, neste caso é verdade que atopáronse un poquinho no límite, porque segundo o meu criterio seguramente que foi ese o problema, é que non foi suficiente a coincidencia, non? Por iso esta pegada dactilar non foi proba suficiente, máis quedou en indicios. Sabemos que os indicios teñen que ser moitos para que se convertírense en probas. É que é moi curioso, porque repito que eu pensaba que era moitísimo máis, en plan, moito máis especial, non? Entendo que ten que haber un revestimento como proba que teña bastante contundencia para poder incriminar a alguén simplemente con isto, porque é un pouco complexo que por unha pegada, pois alguén vai a ser xulgado e inculpado por un delito. A mí o que me chama moito a atención deste crime e que me produce certa desconfianza é que se establece que foi unha banda de encapuchados os que entraron nunha casa dunha muller, penso que tiña unha idade ben avanzada, e que agrediron, bueno, bastante violencia, non? Violencia de abondo, pero se o móvil era o roubo, como se di na noticia, o móvil era o roubo, por que se produciu esa agresión cando a superioridade física e numérica era ben clara? Sí, é un pouco extraño, non? Porque, sobre todo, dende o meu punto de vista, existiu unha violencia desproporcionada, non? Tamén é verdade que existiu unha testemunha indirecta protexida
E ao parecer pois non debeu ter tampouco que dixo, non debeu ter tampouco un revestimento tan importante como para poder inculpar a alguén, non? E o que dicías ti é que había dúas liñas de investigación. Por un lado, estaba o tema da banda de encapuchados, que eu entendo que será algunha banda organizada de roubos, pero co cal non me cadra moito que exista unha violación. E tamén que poderan ser algún dos indixentes que vivían non moi lonxe. Que isto tamén un pouco hai que collelo sempre con aspas, porque, bueno, existe tamén unha porofobia bastante desmedida, no sentido de que hai moita xente que polo feito de ser pobre xa o tachan un pouco menos que de delincuente, non? Entón hai que ter sempre moitísimo cuidado como se din as cousas, cando se din, porque pódense incriminalizar ou criminalizar inculpar a sectores da poboación xa de por sí que están en risco pola súa pobreza e terminar por pouco menos que demonizalos. Esa é a miña opinión. Outro crime que tamén está pendente de ser resolto e que moito me temo que quedará sen resolver é o crime de Rita Iglesias, que tamén foi un crime cunha dose de violencia importante, xa que o seu pasamento produciuse por mor dos golpes que recibiu na cabeza. Tamén era unha persoa, hagas que ti me corrixas, de idade avanzada, e sen móvil, e dicir un delito do que hai moi pouca información, non? A autopsia dixo esta persoa non morreu de morte natural. Sí, é un pouco, este quizáis é un pouco máis claro que o anterior, non? No senso de que sí que parece que foi o móvil de acordo co que se atoparon ali na zona do crime, porque realmente houve un roubo e levou un golpe na cabeza. Entón a explicación lóxica é que a morte incluso poidera ser accidental, no sentido de que non a persoa que golpeou non quería que la morrera no roubo, non? Si, pelexa, resistencia, etc. non? Ou igual incluso nin resistencia, non? É dicir, atoparía polo medio da casa, golpearía e xa, roubar o que poidera e listo. Dolo eventual, si, non? Se estaría ben. Moi ben, o terceiro, que eu penso que se fose hoxe, seguramente estaría algún programa, non vou dicir nomes, non vou dicir presentadores, etc., dedicándolle unha morea de horas, que foi un bebé que foi atopado no río Sil o seu paso por Arcos, non? En Vilamartín. Nunca se atopou a súa nai, e que o bebé quedou nunha bolsa, foi asfixiado, unha bolsa de supermercado, vexo, estou vendo aquí na nosa chuleta, deixaron nunha bolsa, afogou o río, nunca se atopou a nai, que claro, aquí, se me permites engadir, claro, xuntase que penso que este de aí tamén, cantos anos? Porque este no 99 tamén, sí. No 15 de outubro, se non recordo mal. Sí. A ver, non había os medios que hai hoxe. Porén, pareceme... Sí, non, temos que ter en conta que, bueno, se repito, se cometer un crime é complicado de resolver, se nos atopamos cun menor tan pequeno que probablemente, tal e como apunta todo o que teño lido sobre este tema, non tiña nome. É dicir, eu imagino que este debeu ser algún tipo de parto que non está rexistrado, a nai colleu, polo que fora, ninguén o sabe, meteuno nunha bolsa e lanzou no río Sil. Sí, logo hai ese componente, imagino que claro, que nos faltan moitísimos datos, é prácticamente todo hipotético, pero este tipo de casos adoitan ser os pobres dos cativos, adoitan ser as vítimas de matrimonios / parellas en xeral con problemas entre eles, con problemas de violencia doméstica, e que eles pois son unha vítima máis, non? Como vemos cando se produce o asasinato de pequenos, caso exemplo
José Bretón, como cando se producen casos de parricidios, como foi este que aconteceu en Elx no verán pasado, foi xa, ou foi, agora mesmo non lembro, pero todo o mundo estará seguramente o día, creo que foi no Nadal, agora non teria que buscado, non? Pero que son casos que adoitan ser consecuencias de situacións de violencia doméstica que estar ou resolto de xeito deficiente este caso de violencia entre eles, imagino, sen asistencia psicolóxica, sen todo tipo de terapia, e que rematan cunha escalada de violencia doméstica con este tipo de crimes. Os pobres dos bebés pois non teñen capacidade de se defender. Es que este caso é moi complexo, porque aparte de ser un rapaz super pequeno, debía ser, eu non o pon, pero imagino que non debía ter moitos meses, se chegaba a telos, porque tampouco fai mención nin falta que fai. Que o metan nunha bolsa e que esa bolsa lancen ao río, e que a min parece un acto de barbarie que eu creo que non debe haber moitos que o superen. Sobre todo polo tema da alevosía, non? De que o pobre rapaz é que non se pode nin chegar a defender, e o que un pode se chegar a preguntar é canta maldade pode haber no mundo para que unha persoa pois faga isto. Esa falta de empatía, non? E despois outra reflexión que quero facer é que se nós non facemos este programa, por exemplo, no ano 2022, este rapaz morreu no 99, non hai nada. É dicir, nada. Non existe ningunha nova, non existe absolutamente nada. Por iso é importantísimo, non, o traballo de xornais como a Región, que cada certo tempo nos recordan que existen estes casos, porque inda que non se resolvan, existe unha memoria que eu penso que hai que respetar. Eu penso que hai que seguir con ela, non se pode chegar a perder, porque imagínate, este pobre rapaz, non tivo xustiza, non existe ningún tipo de castigo para a persoa que fixo iso, e inda por riba, se a xente olvídao, non sei, é que non pode haber nada máis injusto. Penso que pode ser o culmen do terror, da barbarie e da injustiza este tema. Por iso creo que foi o que nos inspirou a facer este programa. E que sexa unha sección que eu penso que temos que seguir con ela, abordándoa, para que non quede no esquecemento, incluso de crimes que foron resoltos, para que a sociedade tamén saiba que inda que xa foron castigados, ten que existir un recoñecemento das vítimas, inda que sexa de forma tan modesta como o noso programa, non? Claro. Como falaremos disto seguramente, é verdade que tamén o que te comentaba antes, non? Que teño ese capricho tamén de que o noso programa abranga un pouco a análise criminolóxica da mentalidade da persoa que comete o crime. Tamén me gustaría falar un pouquiño do populismo punitivo, non? Que así en cortito de al pie, como se di, que é un pouquiño utilizar un caso illado para xustificar un incremento na dureza das leis nun estado como o Estado español, que é un estado onde se comete moi poucos delitos, non? A mí parece un tema moi interesante, é verdade que é o como se coñece agora en vocabulario de Twitter, unpopular opinion, non? Pero que sí que é verdade que o xulgar un caso, o falar dun caso non ten que ser un nexo directo de endurecemento das leis, non? Entón penso que este é un tema no que tamén, por suposto, aberto a debate, e calquera das posturas son lexítimas, pero que tamén trataremos nos vindeiros meses, así nesta pequena sección de sucesos e criminoloxía, non? Que teremos en OF. Sí, o problema principal é cando certos partidos políticos, non vou dicir nomes, a todos os coñecemos, e utilizan este tipo de estatísticas mediante falsedades, datos completamente falsos, datos completamente inventados, para tentar crear un clima de opinión que sexa contrario a certos sectores poblacionais, como pode ser o colectivo inmigrante ou pode ser o colectivo LGTBI. Por esta razón é moi importante dar datos correctos, datos que sexan verídicos, non chegar, por exemplo, hoxe ao Senado e mentir coa prima de riesgo,
chegar aí e dicir o que che sae daquel sitio, porque non se pode permitir que existan opcións políticas que se baseen en falsedades para crear climas de opinións, para tentar endurecer as normas para a xente sen recursos. Non se pode permitir. Igual foi o problema matemático, Bueno, igual non sabe diferenciar 250 de 114, que pode ser, pero dubido. Entón, nos tentaremos dende este espazo crear por dicilo así, unha opinión rigurosa baseada en datos, coller estatísticas e dicir que España é un país que, aínda que sí que é certo, pode existir un repunte puntual de casos, de violacións, asesinatos, é un país no que, comparado con Europa, é un país seguro. País que... Sí, dependendo dos delitos. En xeral, non hai ningún delito, e voulle chamar grave, que teña números preocupantes. Por exemplo, outros países de Europa son moi seguros en xeral, pero, por exemplo, agora me falo un pouco de memoria, pero teño esa estadística que sería moi interesante de tratar. En zonas, por exemplo, nos países nórdicos sí que existe nos últimos anos unha repunta de violencia machista, ¿no? que é moi curioso. Ou, por exemplo, no Reino Unido, lembro que roubos tamén estaban a medrar, non? Pero teño... É tan fácil como buscalo aquí. Sí, hai informes moi interesantes. O que acontece cos informes, compre escudriñalos con moita calma, non? Que estiven unha man. Sí, é que non podemos permitir, eu digo, porque non podemos permitir crear un estado que se convierta nun estado policial, simplemente porque a xente teña medo, porque en realidade non é así, non. Por exemplo, homicidios en Bélxica 1,55, mentras que en España 0,62. Eu entendo que será cada 100.000 habitantes. Un país como Bélxica, que ninguén diría... Claro, que ten a violencia sexual en Dinamarca, o que comentábamos anteriormente. Claro, que son 95 casos por cada 100.000. En España son 24,89. Es que en Finlandia 65, non? Sí, un poquinho comentábamos antes, non? Isto poderíamos facer ese xeito ordenado, pero... Que faremos un programa sobre isto, pero claro que pode haber xente que diga, home, pero non é cero, pero eu quero que, a ver, salvo que vivas no Xapón ou nun país con esa mentalidade cívica tan sumamente forte que hacia onde teríamos que avanzar, o certo é que os datos non son malos. Igual non podemos dicir que son bons, pero non son malos. É un pouco esta proclama de primeiro programa. Entón estamos abertos a recibir comentarios, suxestións, críticas, pero tamén likes e follows en YouTube, redes sociais, etcétera, que están a ser reactivadas agora tras o seu ano de hibernación. Sí, vamos a chamar así. Tamén é verdade que o traballo non permitiu moito máis, non? Pero aí estaremos xa abertos a tamén aqueles e aquelas que vos gustaría ser convidados ao programa. Non tedes máis que mandarnos unha mensaxe, un poquinho cal é a temática da que queredes tratar, e aquí isto é Ourense Fala, porque pois temos que falar de todo o que se fala nesta provincia, non? E ás veces, como podemos comprobar agora que acabamos de viaxar aos países nórdicos, pois tamén tocaremos temas, lugares que non están aquí. E incluso se viven fora e queren falar con nós, temos o tema das videoconferencias que tamén funcionaron durante a pandemia, que temos máis que dominados, non? Polo tema do traballo tamén, coas clases online. Non sei se poderíamos dicir que somos expertos, non sei se chegaría a iso, pero vamos, que controlamos bastante ben as plataformas de videochamadas. Moi ben. Entón, para o primeiro programa, penso que así de retomar o hábito, como dirían os sacerdotes hai uns séculos, estamos xa activos, será publicado nos vindeiros días e agardamos os vosos comentarios. Sí. Incrementaremos un poquinho a temática e nada. Sí, tentarei que este non é moi longo, son 35 minutos, co cal tampouco vais estender moito. Crearemos novos clips máis curtiños para que poidades ver, porque a mellor hai xente que non lle interesa todo o programa, que vexa os cachos que poido, a mellor non ten tempo, ou simplemente non lle interesa, que pode ser. E estaremos abertos, sobre todo, a novos comentarios, novas mensaxes, deixaremos
os nosos links para que poidades contactar con nós como que irades, os nosos correos, e por esa banda non vai haber ningún problema. Moi ben, pois como era aquilo que... Nada máis. Pois era broma, como non vou lembrar ese momentazo. Moi ben, pois pola miña parte nada máis. Encantadamente, nada menos. Que gusto.